Os municipios de Vilagarcía, Cambados e Vilanova, xunto coa Illa de Arousa, accederán ao nivel alto de restriccións sanitarias. As vilas presentan un elevado número de casos activos, 98 en Vilagarcía, 47 en Cambados e 41 en Vilanova. Este nivel de restriccións afecta principalmente a hostalería, pero dende os concellos piden á Xunta que rebaixe as medidas. Sí es cierto que hay que tomar medidas, pero que las medidas, que los parámetros que se han manejado desde hace casi un año no son de aplicación en este momento. ¿Por qué? Pues porque la realidad ha cambiado y porque ya no es la población general la que está contagiando, sino que son unos grupos de edad muy concretos que no tienen ninguna culpa, obviamente, de no estar vacunados, de no estar contagiados, pero que hacen una forma de vida totalmente distinta a lo que era la población general. Dende os concellos están pendentes da publicación do DOGA para coñecer se se reducen as restriccións. Consideran que na actualidade a hostalería é parte da solución. Por parte do Comité Clínico onte valorasen a posibilidade de cambiar ese criterio e que ao mellor pois sentisen que precisamente o pechar a hostelería podería ser unha medida máis negativa que positiva, posto que elo levaría a que ao estar pechados os restaurantes as comidas se ian a facer en casas e en vivendas. As restriccións supoñen unha xerra de auga fría para os concellos en pleno verán. Temen as consecuencias que poidan ter para o turismo. Claro, ao final todo é transversal, todo está totalmente unido, a hostelería é promoción económica, pero é turismo. Aquí estamos falando de eventos que se están levando a cabo e que xa houbo que paralizar e pospoñer por climatoloxía, pero ahora estamos falando de que entramos nun nivel de restriccións. O primeiro que hai que mirar, evidentemente, a saúde dos cidadáns, pero isto é un freno económico bestial. Pendentes da nova situación, dende os concellos descoñécense a normativa lles permitirá realizar as diferentes festas locais. Estamos a falar de, na situación actual, 500 persoas sentadas, con reserva de entrada, con rexistro, ca máscara posta, con todas as medidas sanitarias, con xel, etc. Non vemos ningún risco aí. Nós queremos que a cultura é segura e os concertos son seguros. Agora ben, non depende de nós non poñemos as normas dictas a Xunta de Galicia, tanto para a hostelería como para os concertos. A Xunta publicará no DOGA nos vindeiros días as medidas definitivas que entrarán en vigor o vindeiro sábado ás 12 horas. Ademais, dende a Consellería tamén levarán a cabo diferentes cribados entre a poboación de 20 a 39 anos para detectar todos os casos asintomáticos.